A Cerga agarda que se poña en stock o surelo que quede sen pescar para poder repartir entre os barcos que o precisen. As baixas cotas do surelo fan que o cerco teña as esperanzas postas na proposta feita pola Secretaría Xeral de Pesca de deixar en stock o surelo que quede sen pescar para poder repartilo entre aqueles que escoten o cupo. En a Cerga están preocupados polas alegacións que interpuso outra asociación. A cota do surelo ao sur de Fisterra na novena A veuse reducida nun 24%, coa posibilidade do trasvase a esta zona de hasta un 15% da cuota de surelo do Cantábrico, sempre que haxa excedente. Ante isto, a Secretaría Xeral de Pesca propuso deixar en stock nas zonas B e D o surelo que quede sen capturar. As cotas viñeron como ao primeiro ano, son baixas, claro, que o primeiro ano xa non chegaban a nada, e son baixas. Que fixo a Secretaría General de Pesca? Como ano pasado tiveron que traballar moito para facer intercambios e para darlle o peixe que necesitaba, entonces o peixe que queda na B e máis o peixe que queda na D, pois o que trata Madrid, que penso que vai acertado, deixo ali en stock, e entonces para pasarlle despois á flota que o necesite. Por qué? Porque se ese peixe se reparte como se reparteu ano pasado, o que o ten non o dá, porque principalmente os gallegos que somos así. Entonces quedou moito peixe, porque quedou un 30% sin consumir, cando outros barcos pasáronos, porque a nós pasáronos 3 millóns de kilos e ainda quedamos con falta de peixe. Entonces Madrid estuvo, porque as cotas hai que gastalas, que para eso están aí, é obligatorio gastalas. Entonces Madrid pois tomou esa medida. Houve que puxou alegacións que non está de acordo, que queren o peixe, non sei se é para poñer en floreros ou para que o queren. Pero Madrid penso que iría acertado se tomara a medida que tomou, deixalo ali e a flota que o vai consumindo, que o necesita, pois irlle dando. Dende a Cerga agardan que se poida consumir a totalidade da cota de surelo que consideran moi necesaria para as embarcacións de esta asociación. Prácticamente a flota que o necesita somos a Cerga, que somos en onde máis discriminado quedou unha flota, unha inmensa flota quedou discriminada. Entonces, polo menos, agora desta maneira, pois vaiselle pasando, e entonces van traballando, que é o que se trata, e máis vaise consumindo a cota, porque de outra maneira o que o ten non o dá, porque ten metido na cabeza que se o dá, que despois por o ano que lle van a quitar, que é mentira. Mentre a deste é así, cada un ten o que ten, pero bueno, somos así.